Xa están rematados os novos aseos do campo de herba natural da Fieiteira. A instalación conta ademais cun novo espazo para a cantina grazas a un investimento total de máis de 80.000 euros. Acabamos de renovar, acabamos de facer unha construcción no campo de herba natural da Fieiteira, unha actuación valorada en 83.000 euros que consistiu na creación duns aseos para que as persoas que acoden á Fieiteira poidan ter uns aseos renovados e sobre todo aquelas persoas que acoden ao campo de herba natural. E ademais diso, pois unha cantina que lle facilitará aos clubs deportivos poder facer venda de bebidas cando haxa algún tipo de evento deportivo. O Concello continúa así coa súa aposta por mellorar as instalacións deportivas de todo o municipio de xeito progresivo, priorizando as actuacións máis urxentes. Queremos destacar o noso compromiso co deporte e tamén coa mellora das áreas recreativas de maneira progresiva, porque sabemos que os fondos non son ilimitados e, por tanto, temos que facer un bo uso deles e estamos actuando naquelas zonas que están máis degradadas e que presentan pois, un deterioro evidente e que queremos seguir actuando ao longo deste mandato para que, cando finalice, pois, podamos ter unhas instalacións deportivas exteriores pois o mellor coidadas posibles.